Para recordar a Rosalía, leemos a súa poesía. Xan é un pequeno poema incluído no seu libro Follas Novas. Aínda que Rosalía escribeu este poema no 1880, o seu universo literario segue en plena vixencia, porque a nosa Rosalía é eterna. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando maxino que sida no mesmo sol te me amostras, e esa estrela que brila e eres o vento que zoa. Tiña que darles os desayunos, peinar os nenos, mandalos pa a escueliña, e despois facer a comidiña, eu na casa. E despois ir pa a leira a sachar as patacas ou ao millo ou o que houbera. E cuidar as ovellas, e sacar o esterco da corte. Eso era o que facías nos teus tempos mozos? Sí. Era. E tua abuela axudábame. Eu sacaba o esterco e el botaba pa a leira. Estou a ler un poema de Rosalía titulado Xan. Xan vai coller leña ao monte, Xan vai a compoñer os cestos, Xan vai a podar as viñas, Xan vai a apañar o esterco, e leva o fol ao muiño, e trae o estrume ao cortello, e vai á fonte por auga, e vai á misa cos nenos, e fai o leito e o caldo. Xan, en fin, é un Xan completo, desos que a cada muller lle conviña un polo menos. Pero cando un busca un Xan, case sempre atopa un Pedro. Que traer a leña do monte, e levábamos o carrito, e traía a leña do monte, ali do Pinar de Serra tamén, sempre a leñiña dali. Iba a sacar o esterquiño da corte e depois teu abuelo botaba pa a leira. Pepa, a afortunada Pepa, muller do Xan que sabemos, mentras seu home traballa, ela lava os pés no rego, cátalle as pulgas ao gato, peitea os longos cabelos, bótalles millo ás galiñas, marmura co irmán do crego, mira se hai ovos no niño, bota un ollo aos manzanceiros, e lame a nata do leite, e si pode bota un neto ca comadre, que agachado traio embaixo do mantelo, e cando Xan pola noite chega cansado do cimento, ela xa o espera entre as mantas, e o velo entredille quedo. O estrumo do cortello é botar, non sabes, botar cando estrela a corte, botar o estrumo á corte para que non quede a ovella ali entada nela. Por Dios, non barulles moito, que me estou mesmo morrendo. Pois que tes, ña mulleriña? Que hei de ter? Deita eses nenos, que esta madre roe en min, cal roe un can nun codelo, e o cabo ha de dar comigo, nos terreos do cimiterio. Pois ña Pepa, toma un trago de resolío que aquí teño, e durme, ña mulleriña, mentras os meniños deito. De bágoas se enchen os ollos de Xan o ver tales feitos. Mas non temas, que entre mil non hai máis que un anxo entre os demos. Non hai máis que un atormentado entre mil que dan tormentos. Eu levaba o fol ao miño, que é un saco, eu levaba o saco. O saco na besta, eu levaba unha besta, que eu tiña unha besta. Eu levaba o saco na besta. Falabas cas veciñas? Falaba a muller, ainda falaba demais, que non podía tampouco falar moito porque tiña moitas cousiñas que facer.